Ola, son Andrea, que xunto como compañero estamos lanzando un proxecto familiar dunha crema solar. Intentamos poñer en valor tanto recursos como servicios galegos, pero ademais todo o que ten que ver co patrimonio, coa cultura, coa lingua. Por esa razón, queríamos presentarvos o Lagar da Cera, que é un espacio onde antigamente se procesaba a cera. A zona na que estamos, en Covelo, é unha zona con un gran legado apícola, porque antigamente había unha industria apícola moi forte. Por iso ainda se manteñen estas estructuras en moi bo estado, con unha boa rehabilitación. A cera se quentaba no forno, abaixo estaba o lume e enriba a caldeira coa cera. En algún punto se mezclaba a cera coa auga quente e se iba vertendo no buraco onde había xa un primeiro tamiz para quitar as impurezas máis gordas. Todo se baixaba coa prensa e co poste de madeira se prensaba ben para aproveitar ao máximo e se iba deixando escorrer polas pías, de tal xeito que a cera quedaba flotando na superficie, a auga debaixo e as impurezas máis finas xa iban decantando. Se iba retirando a cera da superficie e se iba colocando xa nas pías onde se deixaba solidificar, para a posterior ben fundirse para facer velas amarelas ou ben ir á eira da cera onde, a través da despigmentación solar, se blanqueaba esa cera. E nós, pois, o que facemos é meter unha porcentaxe dunha cera dunhos produtores locais daqui de Covelo, a Pícola Pedra do Lobo, na nosa crema solar para contribuir un pouco á sinerxia entre locais, ademais de aproveitar as fantásticas propiedades deste composto.